Ola, neste día seguimos conxugando verbos e hoxe, ademais, vamos a facelo co verbo estar, un dos verbos que máis utilizamos. Así que estate preparado e preparada que comezamos. Hoxe imos conxugar o verbo irregular estar. Porén, antes recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. Moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular estar. Moi importante, sen verbo non hai oración. Comezamos con modo indicativo. Presente de indicativo: eu estou, ti estás, el, ela está, nós estamos, vós estades, eles, elas están. Pretérito imperfecto de indicativo: eu estaba, ti estabas, el, ela estaba, nós estábamos, vós estabades, eles, elas estaban. Pretérito perfecto de indicativo: eu estiven, ti estiveches, el, ela estivo, nós estivemos, vós estivestes, eles, elas estiveron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo: eu estivera, ti estiveras, el, ela estivera, nós estiveramos, vós estiverades, eles, elas estiveran. Futuro de indicativo: eu estarei, ti estarás, el, ela estará, nós estaremos, vós estaredes, eles, elas estarán. Futuro condicional de indicativo: eu estaría, ti estarías, el, ela estaría, nós estaríamos, vós estaríades, eles, elas estarían. E a quenda agora do modo subxuntivo: presente de subxuntivo: eu estea, ti esteas, el, ela estea, nós esteamos, vós esteades, eles, elas estean.
Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu estivese, ti estiveses, el, ela estivese, nos estivésemos, vos estivésedes, eles, elas estivesen. Futuro de subxuntivo. Eu estiver, ti estiveres, el, ela estiver, nos estivermos, vos estiverdes, eles, elas estiveren. Tócalle ao modo imperativo. Está ti, está de vos. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é eu estar, ti estares, el, ela estar, nos estarmos, vos estardes, eles, elas estaren. Formas nominais. Son tres as formas nominais: infinitivo, estar, serundio, estando e participio, estado. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ámbolos dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular e estar. E agora tócache. En parella. Eu estivese, ti estás, el, ela estaba, nos esteamos, vos estardes, eles, elas estarían. Cos seguintes tempos verbais: presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subxuntivo, pretérito imperfecto de subxuntivo, futuro condicional e, por último, infinitivo conxugado. Estas son as respostas. Eu estivese, pretérito imperfecto de subxuntivo. Ti estás, presente de indicativo. El, ela estaba, imperfecto de indicativo. Nos esteamos, presente de subxuntivo. Vos estardes, infinitivo conxugado. E por último, eles, elas estarían, futuro condicional. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profearacelis.com. Graciñas!